O futuro, amigos, non é unha amenaza. O futuro é unha esperanza. Somos a esperanza de miles de galegas e de galegos. É unha honra, é unha responsabilidade, é unha exixencia. A exixencia social de ter gobernantes centrados. A exixencia de dar facilidades a xente que o necesita máis. A exixencia de facer concellos de oportunidades. A exixencia de traer solucións donde hai problemas. Nós somos un partido centrado nos intereses dos galegos e das galegas. Centrados nas familias. E vamos a loitar pola conciliación da vida persoal, laboral e familiar. Vamos a apostar por recuperar aquelas políticas de vivenda que nos situaban entre as comunidades autónomas, con máis vivendas de promoción pública e con menos precio de carestía do metro cuadrado. Vamos a apostar por unha sanidade de calidad que ativemos durante moito tempo e hoxe somos das comunidades autónomas con peores índices da sanidade. Vamos a apostar, queridos amigos, por unha educación trilingüe. En Galicia non hai un problema entre o castelán e o galego. En Galicia o problema que temos os galegos é co inglés, amigos, non co castelán nin co galego, co inglés. Temos que aprender un idioma máis. Falamos dous e temos que falar tres. Tres idiomas son os que temos que falar. Centrados nos xóvenes. Temos que ser os avalistas dos xóvenes emprendedores. Os xóvenes non queredes eslogans, simplemente queredes estudiar, vivir e traballar neste país. Somos e temos que centrarnos nos emigrantes. Non xoguemos con eles. Non xoguemos con eles. Non digamos unha cousa durante 16 anos de oposición e fagamos a contraria durante os primeiros 16 meses de goberno. Busquemos unha fórmula de dignificar a calidade democrática da emigración. Pidamos que se vote en urna e pidamos tamén que durante a campaña electoral un alcalde, un concejal, un conselleiro, un presidente ou quen sexa que vaya a América ou Europa que lle pague o partido e que non lle pague a Xunta. Eso é razonable e eso vamos a plantexar tranquilamente e o vamos a debatir no Parlamento galego. Queridos amigos, centrémonos nos maiores. Os maiores non necesitan un baile que empeza un día e remata o mismo día. Os maiores necesitan políticas de dependencia que duren os 365 días e as 24 horas ao ano. Centrémonos nas mulleres. As mulleres non son un escaparate, non son unha cuota, non son un eslogan. As mulleres son seres inteligentes, son seres libres, son seres superiores aos homes e así o pensamos no Partido Popular de Galicia. E así o pensamos no Partido Popular de Galicia. Centrémonos nos traballadores e nos emprendedores. Os empresarios xeran riqueza. Eliminemos obstáculos, baixemos os impostos, suprimamos o imposto de doazón para que os pais lle podan deixar os seus bens aos seus fillos e suprimamos tamén o imposto de sucesións. Eso é unha proposta, eso é unha alternativa, eso é unha cuestión que temos que estudiar e temos que acadar. Centrémonos nas mulleres e nos homes do mar. Temos o mar máis rico de España e necesitamos ter os mariñeiros e as mariscadoras máis ricas e con maior renta de España. Centrémonos no rural, eso é a Galicia única. A Galicia única é aquela que dá igualdade de oportunidades, tanto os que naceron nunha cidade como os que nacimos dunha aldea. E os que nacimos nunha aldea o sabemos ben o que é non ter auga corriente na casa. Sabemos ben o que non ter auga quente na casa. Sabemos ben o que nunca vimos un polideportivo. O sabemos perfectamente, queridos amigos. E hai outros que veñen aquí de progres, que viviron en cidades, en boas casas e con boas nóminas, queridos amigos. Esos son os progres que veñen aquí e que non lo contan.